Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. A mamá fantástica. Anda con xeito, Stevie, non vai a ser que metas algún nesa bocaza que tes. Moi gracioso me saíches. Perdín un ollo. Fai o favor, home, que estou limpando. Acouga, Osmar, porque neste mundo hai dúas clases de pans, os que se permiten facer parvadas e os que afeitan a barba, pero deixan un mostacho diminuto, sobre todo cando van disfrazados de osos. Diga. E logo quen chama? Ofrecer un chunchoio. Osmar, o meu querido boliño doce. Mamá! Que alegría me dá oír a tua voz tan feble Mamá! e deprimente. Mamá! Que novas, Osmar. Estás escoitando? Vou te ir visitar. Non tardo nada. Xa colgou. Era a túa nai. Só oín cousas boas da túa nai. Todos falan ben dela. Só hai unha persoa que nunca a menciona. Porque ti nunca falas dela. En fin, cando terei o inmenso prazer de poder coñecer esa muller tan engaiolante. Creo que axiña. Ou sexa que pronto. Queres dicir agora? Sí, a señora Wanda aparecerá en calquera momento sen avisar, pero Stevie, cando chegue, prométeme que non te esquecerás de min como fixaches co teu peixe. Socorro. Tiña un peixe. Tanto ten. O habitual é que a xente se fixe nela e me ignore completamente. Incluso ela me ignora porque está moi ocupada con outras cousas e ao final acabo sen amigos e sen nai. Nos meus aniversarios, os convidados traíanlle regalos a ela. Cando me graduei na universidade, deronlle a ela o diploma. Iso explica que non atopes un choio fixo. No meu permiso de conducir non aparece o meu nome. Pon o fillo raro e fareludo da señora Wanda. Permiso de conducir do fillo raro e fareludo da señora A Wanda. quen quero enganar? Só son Osmar. Non podo culpar os demais por me ignoraren cando está ela, porque é fantástica. Ela é unha saborosa copa de xeado e eu só son a triste noz triturada que vai por riba. Esa é a parte que máis me gusta do xeado. Uns anacos de noz cun pelo pegado. Anímate, ó. Non pode ser tan malo. O pasado está. Agora és un adulto independente e autónomo. Tes amigos extraordinarios, como a min. A túa nai non conseguirá que te esqueza por moi simpática que sexa. E ademais non creo que vai a aparecer así de repente como se... Hola! Boas noites, panciños meus. Vela aquí tes a miña nai, feliz e chea de enerxía. Eclípsanos a todos, mesmo ao seu fillo, a que é genial. Pareceu-me oír unha voz rara. Deixe que lle axude, señora Wanda. Non che dixen que tamén era moi forte, todo o que fai é superior. Cociña de maravilla. Sabe coidar da xente. Comprando é a mellor. Mamá, para que crees que quero eu unha bigornia? Pois ti non o sei, pero eu necesito unha para a clase avanzada de pintar bigornias. Mamá ten que buscar afeccións cativas nas que ocupar o tempo despois de todo. Nas que ocupar o tempo? É a persoa máis atarefada da galaxia, a que si, Stevie? Por favor, lembra que íamos ir ao bar de Jelly, Stevie. Ei, teño cóxiga. Stevie, por favor, está esperando Jelly, mamá. Que ben, señora Wanda. Quen me dera que estivese aquí Osmar para velo. Pódolle chamar mamá. Lucy, xusto estaba pensando en ti. Queres vir tomar un xeado comigo? Dis que a vainilla é boa para a depresión. Sinto, Osmar, pero agora non podo. Xa fixen outros plans. Que plan pode ser máis importante que tomar un xeado cun amigo deprimido que cree que todos o abandonan para estar coa súa nai? A túa nai. Como dixeches? A túa nai é tan amable que me vai preparar unha máscara de ovo para eliminar as impurezas da codia. Pero ti, é máis ela. Como pode facer tantas cousas? É fantástica, xa o sei, pero estou máis afundido que aos pés dunha miñoca. Rosmar,
Son Osmar, señor Max. Como sexa. Pódese levar este regaliño á señora Wanda da miña parte. É unha mostra de agradecemento polas melloras que fixo no edificio. Espere, señor Max. De que coñece a miña nai? Xa sabe lo que pasa, Rosmón. Osmar! Como sexa. Creo que a túa nai é... Fantástica. Moitas grazas a todos por organizarme esta festa. Alégrome moito que puidesen asistir todos os meus amigos. Naturalmente, porque és fantástica. Se algún día decidises ter fillos, serían os nenos máis afortunados do mundo. E para che demostrar canto te queremos, están invitadas á festa todas as persoas importantes da túa vida. Están todas aquí, non esquecemos ningunha. Ningunha. Xa que logo a persoa que non está aquí, obviamente, é porque non é importante para ti. Ai, estades seguros? Non sei, paréceme que falta alguén. Eu! Volvíchesme esquecer outra vez, mamá! Quen chamou a policía? Están facendo unha chapuza. Osmar! Perdoa, Osmar, pero se queres falar coa señora Wanda, ponta a cola. Oh, ese Stevie! É a miña nai e vai pasar máis tempo comigo. Tes razón, meu rei. Está decidido. Desde agora vou compartir o apartamento con vos os dous. Así poderemos estar máis tempo xuntos. Maravilloso, señora Wanda. Sempre quixen compartir o piso con alguén. E resulta que eu sempre desexei sair co compañeiro de piso de Stevie. Pero son eu ese compañeiro, mamá. Sería fabuloso, pero non sei. Non te botaría de menos papá, porque xa sabes como é. Se non estás ti na casa, é capaz de coller unha depresión de cabalo mentres nós estamos aquí falando. Santo panadeiro, tes toda a razón, cariña de pan. O teu pai necesítame ao seu lado. Mira que fun parva. Otavio, espera que vou. En fin, amigos meus, agora todo volve á normalidade, pero podemos seguir coa festa. Que vos parece a idea? Hola, Lucy! Non sei se che apetecerá vir tomar un xeado comigo. Sinto, Osmar, agora non. Como? Desde cando hai algo máis importante que tomar un xeado co teu mellor amigo? Pois desde que coñecín a túa nai que me dixo que ese era o meu gran problema. Eu son o problema. Dixoche iso, mamá? Non, Osmar, os xeados non son bons para a pel. Osmón, Son Osmar, señor Max. como sexa. Se é un regalo para a miña nai, señor Max, vai ter que enviarlo por correo. Volveu para a casa. É unha multa, Osmose. Osmar! Como sexa. Segundo as normas do edificio, está terminantemente prohibido permitir que marche un convidado que honra e enriquece a nosa comunidade extraordinariamente. Non me pode multar. Son fillo da señora Wanda, acordes? Acórdome de que é o fillo que a deixou ir. Bob, estás na casa? Queres xogar a Angry Broas? Por que estás chorando, meu? Cando te vexo penso na túa extraordinaria nai. Porque non pode ser máis como ela. Volvemos coa serie O mozo que todos odiaban porque botou a nai da casa. Doutor, por que intentan morderme todos os cans que atopo? Mon querido Jimmy, os cães possuem unha capacidade instintiva para recoñecer cando unha persoa é mala de verdade. Hola, veño recoller as chaves do garaxe. Do garaxe? Que garaxe? Neste edificio non hai. Dis que non ten garaxe? Non, Daquela ti non és o tipo do garaxe. non. Vaya, que cabeza! Claro que non, é o fillo da señora Wanda. Vai volver a xiña. Teño entradas para a obra que quería ver. Sinto, pero marchou e tardará en volver. Oh, daquela terei que ir para a casa e chamar un amigo para que me acompañe. Queres pasar? Podemos chamar a mamá. Ai! Ai! Que vou facer na vida sen a señora Wanda? Creo que o único remedio vai ser limpar a casa, para eliminar a miseria, para liquidar o odio, para barrer a carraxe que sinto polo meu compañeiro. Hola, xa estou aquí. Vin correndo en canto souben que rompera o pé coa miña bigornia. O son viaxa moi rápido. Señora Wanda, son Stevie o seu preferido, que gana tiña de vela.
mamá, agora é só para min, por fin. Mamaíña, es fantástica.